hoxe toca un resumo da mesa sectorial, non sei se dicir da famosa mesa sectorial do concurso de méritos, pero non foi só do concurso de méritos, faláronse máis cousas, como por exemplo o concurso xeral de traslados, o concurso de orientación, e incluso durou tantísimo que non deu tempo a rematar a mesa sectorial, porque o último punto dos varios pois quedou para outro día, porque eran as 3:30 da tarde, e os varios aínda iban durar outras cantas horas seguramente, por iso se parou aí ás 3:30. Bueno, hola a todos os que estáis por aí dicindo hola. Bueno, antes de nada creo que é importante que vos conte como é isto dunha mesa sectorial, porque supoño que a maioría pois igual pensades que é unha cousa que realmente é a contraria. Entón, vou dicir, por exemplo, así moi rapidamente, porque imagino que o que vos interesa é a información que vou comentar despois, pero bueno, considero que é tamén importante, xa veredes por qué. A ver, unha mesa sectorial, bueno, xa vos contei algo outro día. A mesa sectorial, para os que traballamos nun sindicato, pois non empeza o día da mesa sectorial. A mesa sectorial empeza cando a consellería che envía a documentación para esa mesa, non? Entón xa vos contei outro día aquí, pois que reúnese persoal do sindicato para analizar eses borradores, para facer achegas, melloras, bueno, xa vos podes imaginar. Eu non sei como funcionan todos os sindicatos, lógicamente. Eu estou dicindo como funciona no que traballo eu, vale? Despois diso, dunha reunión, eu xa vos dixen, eu tiven a sorte, porque para min é unha sorte poder participar destas cousas, pois tiven a sorte de ir á reunión onde no sindicato pois nos reunimos para falar destas cousas do borrador. E ben, como disto xa falei outro día, agora vou ao gran. Despois diso, hoxe, o meu día empezou, penso que me levantei ás 7:15, porque había que estar, a mesa era ás 10:30, vale? Ás 10:30 da mañá. Pero, xa vos digo, isto non é ir dar un paseo a Santiago, entón nos quedamos ás 10:15 na EGAP, que é onde tiña lugar a mesa. Entón, dito todo isto, que saibades que nós entramos pola porta principal da EGAP e saímos pola porta principal da EGAP. Todos os meus compañeiros, e imagino que igualmente os restos de sindicatos non temos unha porta de atrás. Entón, ali, pois, reunímonos outra vez para repasar se había algunha achega que chegase por correo electrónico, porque xa vos teño dito moitas veces, polo menos no sindicato no que eu traballo, as achegas que facedes por correo electrónico lense todas, analízanse e levanse á mesa, vale? Entón, ali, na cafetería da GAP, tomando un café, pois, fixamos o último repaso deste tipo de cuestións. Despois, entras no local onde está a mesa, pregunta aí Madia Levo se a mesa sectorial de que forma é, pois é unha mesa, se non lembro mal, penso que é en U, pero sentamos todos, é dicir, a administración podría sentar nas butacas estas de arriba, pero non, sentan ali ao noso nivel, bueno, está ben. Entón, estamos nun lado está a CIGA, un pouco máis para ali estaba Comisións, de fronte estaba AMPE, e despois estaban UGT. E, en fronte da CIGA, estaba a administración, que estaban, hoxe, a ver se non me confundo, estaba o director xeral de Recursos Humanos, Bertolo, estaba Canosa, que é o subdirector, estaba, creo que, un representante de primaria, unha representante de primaria, unha representante de secundaria e secretaria. E despois, na mesa sectorial, pois, primeiro intervén a consellería, fomos por parte, vale? Por partes, é dicir, primeiro falouse o concurso de traslados, despois o concurso de orientación e despois o máis tocho, que era o concurso de méritos, vale? Por certo, a consellería, nada máis empezar a falar do concurso de méritos, o primeiro que dixo foi non imos admitir ningún tipo de conversa sobre prazas, porque as prazas están xa pechadas, vale? Nada máis empezar na mesa sectorial. Dito isto, pois, xa digo, comeza a consellería a falar sobre o concurso de traslados. Despois, intervén o sindicato con máis representación. Despois, o seguinte. E despois contesta outra vez a consellería ás intervencións dos sindicatos, vale?
Aquí neste directo non me vou poñer a dicir nin a resumir o que pide un sindicato, o que pide outro sindicato, porque eu penso que o que importa é a información xeral, vale? Entón, penso que feita esta así introducción, pois para rematar a introducción vou vos contar algunha cousa máis, como que non sei se o sabedes, pero xa saíron as vacantes do PROA, que moita xente está esperando polas vacantes PROA, pois que saibades que xa estedes nas vacantes. Iso sí, non vos vedes agora a consultalas, joder, que vou contar o interesante, xa as consultaredes despois. Iso, xa tedes vacantes PROA dispoñibles, vale? Despois tamén no Discord, na sección de prazos abertos, metimos aí o prazo para participar no concurso de méritos de Euskadi. Xa sei que a maioría non ides ter o requisito que piden lingüístico, pero, bueno, por se alguén o ten e non se enterara, pois xa está en prazo, vale? Penso que é ata o 31 desde hoxe ata o 31 de outubro. Aí pregunta alguén, non van sair máis que esas que se publicaron hoxe? Non sei a que te refires, a que prazas te refires que se publicaron hoxe. Senón que o curso anterior saíron máis. Dos PROA. Eu entendo que as do PROA son as que hai aí. Non sei se mañá van subir máis ou non. Eu ese tipo de información non a sei. Pero, bueno, en principio imagínome que colgarían todas a que serán esas que estades vendo aí, vale? Vale. Ben, despois, hoxe tamén na mesa sectorial aprendín unha cousa que me sorprendeu moito. Despois xulgade vos, o tema de xulgar xa sabedes que vos lo deixo sempre a vos, pero aprendí unha cousa que me chamou moito a atención. Non sei se lembrades cando saíra o procedemento este de actualización de datos persoais, vale? Que en teoría era un procedemento que ia estar aberto todo o ano, que se iban poder actualizar os cursos e a formación durante todo o ano. Non sei se vos soa isto, supoño que os que sodes xa habituais da canle que vos soará, porque teño falado aquí dese procedimento, incluso fixera un vídeo sobre ese procedimento, pero é un procedimento que ao final só estaba aberto pos concursos. Entón hoxe, na mesa sectorial, descubrín o motivo de por que non está aberto todo o ano. E vou volo contar porque é realmente sorprendente. Despois xa... Despois poñede aí no chat a ver que vos parece. O motivo é que cando unha persoa actualiza o seu expediente, vale? Ata que a Consellería acabe de actualizar o expediente desa persoa, non pode esa persoa volver a engadir nada en méritos. Que pasa? Imaginádevos que un exemplo moi claro. O concurso de méritos non vai empezar, seguramente, como xa veríades por aí en todos os lados, ata máis ou menos o 18 de outubro, vale? Pero, por que non pode empezar ata o 18 de outubro? Porque aínda lles quedan por actualizar o expediente de 400 persoas das 3.000 que presentaron a actualización do expediente no último prazo que houbo, que foi, non me lembro agora se foi o prazo para interinos ou sustitutos ou se foi o prazo para funcionarios en prácticas, o último que houbo ano pasado, vale? Entón, non poden abrir o concurso de méritos ata que rematen con esas 400 instancias, porque senón esas 400 persoas non poderían actualizar o seu expediente. O sea, é unha cousa un pouco que a verdade que me chamou moita atención na mesa sectorial. Eu non vin así sorpresa no resto de persoas que estaban ali, pero claro, eu supoño que será porque fixen o vídeo, porque falei aquí do dichoso procedimento, que tanto ia estar aberto, e ao final nunca estaba aberto. Pois xa sabedes por qué. A verdade é que me sorprendeu o tema este, vale? Despois, empezo na mesma orde da mesa, pero prometo que paso rápido ao concurso de méritos, vale? Vou falar 4 cousas que dixeron do CXT que penso que son bastante importantes e incluso algunha lle afecta indirectamente ao concurso de méritos, xa veredes. Vamos a ver, o prazo do CXT, os que estades en Discord xa vistes que leva posto o prazo do CXT como era nacional, xa se sabía desde aí boa, creo que desde o verán. Entón, o prazo era do 17 de outubro ao 7 de novembro, vale? Eu xa vos contei aquí outro día que houbera aí digamos que en España van ter que actualizar aí un apartado que aquí en Galicia sobre a experiencia docente, que aquí en Galicia xa se viña facendo así ben sempre. Entón pode ser que esa modificación que teñen que facer a nivel do resto de comunidades autónomas que faga que se retrase
o prazo do CXT, vale? Se se retrasa o prazo do CXT, ollo o bonito lío que se pode armar en canto a todos os procedementos que están á espera de que se publique o CXT para que comecen. Estou pensando nas comisións, nas prazas de convenio, nas atencións preferentes, nas asesorías dos CEFORE, etc, etc. É dicir, todos eses concursos, ata que sae o CXT, non se poden sacar. Entón, se se retrasa o prazo do CXT, é probable que todos estes concursos se retrasen ou algún que incluso, pois non sei, igual ni nos hai, non sei. Pero, bueno, eu xa vos digo, a miña impresión despois da intervención de todos os sindicatos, da intervención da Consellería, foi como que é bastante probable que se retrase o prazo do CXT. Foi a impresión que saquei da mesa, vale? A Consellería deu a entender que era pouco probable que comezase o 17, entón, bueno, estade atento, sobre todo o persoal que tedes que participar obrigatoriamente no CXT, estade atentos e atentas porque pode ser que o prazo se retrase, vale? O 18 é orientativo. A ver, sí, o 18 é orientativo, pero deu unha sensación. A ver, cando publican este tipo de cousas, cando din estas datas, é porque teñen seguramente o Diario Oficial de Galicia reservado para ese día. Entón, seguramente a Consellería ten reservado o DOGA, non sei se po 17 ou po 18, é dicir, se sai a convocatoria o 17, o prazo empeza o 18, se sai o 18, o prazo empeza o 19, día seguinte sempre. Entón, o 18 é orientativo, pero foi a data concreta que dixo a Consellería, entón eu entendo que vai ser o 18, vale? Pero estamos falando do concurso de méritos. No CXT, a data do 17, neste caso sí que é máis orientativa aínda, porque xa vos digo, é moi probable, ou a impresión que levei eu da mesa é esa, que é moi probable que a data do 17 po CXT que non sexa esa a data final, vale? E despois hai outra cousa que vos direi un pouco máis adiante que me deu a entender aínda máis que é imposible que sexa o 17. Bueno, xa vos lo podo dicir agora, é dicir, se o concurso de méritos vai empezar o 18 ou sobre o 18, vos credes que a Consellería é capaz ao mesmo tempo de xestionar CXT e concurso de méritos? Eu vexo-llo complicado, vexo-llo complicado, pero bueno, todo pode ser. Pero xa digo, a miña impresión é que se vai retrasar o CXT e que o concurso vai sair sobre o 18. Foi a impresión que eu levei, que estiven ali na mesa e vin como falaron, e vin o que dixo a Consellería, e vin o que dixo cada un dos sindicatos, e a impresión é que todos tiñan esa sensación de que se vai retrasar o prazo do CXT, vale? Despois tamén, xa vos digo que xa dixo a Consellería claramente que non ia haber concurso de adultos, vale? E digo vos tamén porque, ou un dos motivos que deron foi que non vai haber concurso de adultos porque teñen outros procesos abertos ou que van ter que abrir máis importantes, entón co concurso de adultos pois que non o van a abrir porque non dan feito. É que, lendo entre liñas, eso é o que daban a entender, o sea, que non hai concurso de adultos porque non dan feito, non hai persoal para todo. E un dos motivos que dixeron foi que ian ter que sacar xa este curso a integración, iban ter que regular a integración do profesorado técnico de FP en PES. Entón foi un dos motivos que dixeron que por iso non iba a haber concurso, vale? Entón isto é importante sobre todo para a xente de profesorado técnico de FP que está pendente destas cousas. Se queres poñer agora novos cursos non podes ata que cho actualicen. No, pero non te preocupes porque agora tampouco está aberto o prazo para actualizar nada, así que quen está obrigado, non sei a que, non sei cal é a pregunta de quen está obrigado, non sei a que te refires. Poden facer varios ao tempo, malo será que o fagan peor, pode ser. Terán dúas funcionarias para todo, home, non, algo máis de persoal teñen, pero ali tamén falaban, comentábase que a ver como fan en España para xestionar as miles de instancias que van ter, porque se xestiona todo en Madrid. Bueno, xa sabedes que hai Cataluña, País Vasco e Galicia, imos pola nosa conta no concurso de méritos, e o resto de comunidades van todas unidas, e ese proceso todo unido xestionase en Madrid. Entón non sei, eu non me gustaría agora mesmo traballar de funcionario destes en Madrid. Non me gustaría, ahora, Ferrol. Vale, outra información tamén interesante con respecto aos concursos da mesa foi que sí que vai haber o concurso de equipos de orientación específicos. E alégrome moito pola rapaza que me preguntou outro día nas Mercedes a que preguntáramos isto na mesa. Así que, se non creo que estés vendo isto, pero se estás vendo, pois que saibas que
O que me preguntouse na mesa, e efectivamente vai haber concursos de equipos de orientación específico, vale? Vale. Despois, por último, con respecto ao concurso xeral de traslados, eu levo, xa vos dixen algunha vez que non sei por que me parecía, sin analizar moita cousa, que este ano igual o concurso era algo frouxo, pero hoxe da mesa saín ca impresión totalmente contraria, de que probablemente vai ser un concurso con moitas prazas. Non me preguntas moi ben por que, é unha impresión miña, pero despois de escoitar a todo o mundo que saquen as máximas, bueno, que se pide sempre. Pero non sei, saín polas caras que poñía a administración cando se falaba sobre isto, non sei, saín con sensación de que igual é un bo CXT, pero bueno, isto xa é colleita miña, non vos pensades tampouco. Despois, do concurso de orientación, bueno, eu xa sabedes que hoxe empecé falando do sindicato no que traballo, porque lóxicamente quería contar como era o da mesa sectorial e sobre todo deixar claro que entrei pola porta principal, iso quería deixalo moi claro. Entón, e tamén saín pola mesma, entrei pola porta principal e saín pola porta principal. Vale, aclarado isto, agora teño que falar un pouco do meu sindicato porque non teño outra maneira de dicir isto, xa vos ides dar conta agora. A Consellería, no concurso de orientación, agora cambio de terzo, paso do xeral de traslados ao concurso de orientación, a Consellería comprometeuse a sacar 7 ou 8 prazas máis que reclamou a CIGA Ensino. Dixo que ian analizalas, pero a miña sensación ali foi que as van incluir, esas 7 ou 8. Xa veremos despois, pero dábame esa sensación e incluso a CIGA Ensino dixo na mesa que lles ia mandar outras 7 ou 8 máis para engadir, así que é probable que haxa máis prazas no concurso de orientación, pois que sempre está ben. Son funcionario en prácticas na provincia de Pontevedra, pero quero ir para alrededores de Santiago. Había sería participar no CXT. No CXT tens que participar sí ou sí, sendo funcionario en prácticas. Ademais de seguir intentando no CADP, bueno, no CADP va a seguir podendo intentalo sempre que non xe tenga definitiva, vale? Pero sí, o que tienes que facer é, se participas no CXT, pedir Santiago poñías arredores, e se participas no, creo que dixen, se participas no CXT Santiago Arredores, se participas no CADP, se non che dan destino, pois Santiago Arredores, non hai máis. Se atinas con iso de que vai ser un bo CXT, merecerás un convite. Bueno, sí, poñedesme habitualmente eses dos convites, pero este verán só comín 3 ou 4 mariscadas. Sabes por que as prazas do PROE son ata o 15 do 6 do 23? A forrar cartos, lóxicamente. Sóame que estes últimos anos eran ata 15 de xuño, me parece, sóame. O que non me cadraba moito, penso que teño unha data de comezo un pouco rara, non? O CXT deste ano sobre que data sairá, en serio, Paula, que levo un cacho falando diso, Paula, a data prevista é do 17 de outubro ao 7 de novembro, pero é moi probable, pola impresión que levei hoxe na mesa sectorial das palabras da propia Consellería, que esa data se atrase un pouco. Así que nada, estade atentos ás webs de sindicato, ao Discord, que vos avisará, entón non hai prazo aínda fixo. Isto das 10 especialidades non comeza o 18, non sei a que te refires. Sabemos algo en relación á posibilidade de opos ordinarias no 23, non comentaron nada na mesa, pero tamén che digo que as oposicións ordinarias e o concurso de oposición do 23 non eran tema desta mesa, só a convocatoria do concurso de traslados. E son bastante estrictos co que se fale o que non. Xa vos dixen que empezaran a mesa do concurso de méritos dicindo que non se ia falar nada sobre prazas, que non ian permitir falar sobre prazas. Entón, pero bueno, xa che digo eu que o esperable é que no 23, porque o dixeron xa por activa e por pasiva, non por outra cousa, pero é que non haxa oferta de reposición, é dicir, que haxa só as 125 prazas que vedes aí, máis outras que se van engadir, que vos vou dicir a continuación, que é un pouco raro, pero bueno, é o que hai. Non é que sexan prazas novas, o que acabo de dicir. Vale. Entón, despois do concurso de orientación, pois falamos xa do concurso de méritos, que supoño que a maioría de persoas que estades aquí é porque estades esperando que fale do concurso de méritos, así que xa vou empezar. Lóxicamente, non me vou poñer a analizar toda a convocatoria, porque non, vale? Porque xa o fixen outro día, é dicir, tedes un vídeo en YouTube dunha hora e pico, dunha hora e 10 minutos, no que xa analizo toda a convocatoria, xa ia dicindo cousas da convocatoria, que era probable que cambiaran na mesa, tal. Entón aquí vou ir aos cambios e a información que dixeron sobre isto na mesa sectorial, vale?
Lóxicamente, para ver estes cambios publicados non vos queda outra que esperar a publicar a convocatoria no DOGA, vale? Pero, bueno, eu xa vos digo, vou vos contar o que comentaron ali. Vale, xa sei o do 18. No, o que preguntaba antes do 18 para as 10 especialidades de... No. As especialidades de profesorado técnico de FP, ata que se publique o decreto de integración, o Real Decreto, non se van publicar. Vale, aquí estamos falando do concurso de méritos para todos os corpos, menos o de profesorado técnico de FP. Vale, xa o aclaro agora, porque queda de directo. Insisto, a convocatoria sobre o 18 de outubro, o prazo, é para os corpos excepto os de profesorado técnico de FP, vale? Unha novidade, ides poder descargar a finais desta semana, vale? Ides poder descargar, segundo a Consellería, a finais desta semana xa, a folla de servizos, vale? Entendo que será en datos persoais, na aplicación de datos persoais da Consellería, non sei que non o especificaron, non dixeron concretamente, pois ides poder descargalo en tal sitio. Pero supoño que serán datos persoais, entón ides poder descargar a folla de servizos e tamén o certificado de fases de oposición aprobadas. Os que o estades pedindo estes días non vos los van mandar porque os ides poder descargar, supoño que de datos persoais, vale? É dicir, todo o mundo vai poder descargar o seu certificado de fases de oposición aprobada e a súa folla de servizos, vale? E o que ides ter que facer, bueno, co da oposición aprobada, pois alegalo para que vos puntúen o da oposición, e penso que hasta penso que non precisades nin justificalo, me parece. O que pasa é que está pensado para que o presentedes noutras comunidades autónomas, porque xa sabedes que o tempo aquí é máis, se aprobastes aquí, iso xa vos lo van baremar de oficio, non ides ter que justificar, creo, só ides ter que poñer o dato, vale? E ademais vai estar esa folla de servizos e o certificado das opos en castelán e en galego para que podas presentalo fora, vale? Mantemento de vehículos, que me recomendas? Que che recomendo? De que levo un ano no privado e un máster en formación. Non sei que cas que che recomende mantemento de vehículos, non entendo. O profesor de técnicos de FP xa o dixen antes, Tere, ata que se publique o Real Decreto de Integración non van sacar o concurso, vale? Vale, máis cousas. Prazas da quenda D. Non vos imaginades a pila de xente que me preguntou que explicación tiña que no concurso de méritos houbese 40... Cantas eran? 40... Só, houbese só 44 que son prazas da quenda D. Pois xa sei a explicación. Dígola agora. Explicación que deu a Consellería. Consellería. Explicación da Consellería. Vale? Falaron da quenda D. Vou falar agora da quenda D. Vedes como... Non conto mentira cando digo que me preguntou moita xente algo que xusto alguén acaba de preguntar pola quenda D. Os servizos non o compraban eles directamente para que baixalos. Pois para presentar noutra comunidade, acabo de dicilo. É dicir, o de que poidades descargar a folla de servizos en galego e castelán e o certificado de opos aprobadas en galego e castelán é pensando en presentalos noutra comunidade autónoma, porque aquí, en principio, non ides ter que justificar eses méritos, pero sí que ides ter que introducilo na aplicación, vale? Do tema de introducir cousas, diso xa falaremos, porque supoño que farei un vídeo de tutorial de como participar, non? Hablando da quenda D, a Consellería sabe que existimos... Bueno... quenda D, mira, contoche PPC4 por os da quenda D o que dixo a Consellería, vale? Dixo que incluíran prazas da quenda D naquelas, po concurso de méritos, naquelas especialidades onde hai interinos con bastantes anos de experiencia. Foi o que dixo a Consellería, vale? Cada un terá a súa opinión disto, vale? Pero pode ter, ou polo menos pode ser entendible no sentido de que isto é un concurso de estabilización, entón se sacas quenda D nunha especialidade na que non hai interinos aquí con discapacidade, pois esa praza por quenda D seguramente a leva alguén que non teña experiencia.
Entón, iso é o que dixeron das prazas de quenda de, que me parece bastante, non? O sea, que dixeran iso, porque iso implica, se sacas agora 44 no concurso de mérito, implica que deixas 46 pro concurso oposición do 23. Este das 125 prazas, pois vai ter bastantes prazas de quenda de. E iso foi o que dixo a Consellería con respecto ás prazas de quenda de, vale? Despois tamén, se vos lembrades o outro día, cando analizábamos o borrador aquí do concurso de méritos, non está mal a explicación. Sí, no, a ver, estamos no que estamos, entón é entendible tamén. Entendo xente, igual porque aquí tedes todos outra opinión, pero entendo que haberá xente que critique isto. Hai para todos os gustos as críticas aquí. Non sei se lembrades que falábamos cando analizamos no vídeo o baremo, o borrador do baremo. Falábamos aí que había unha cousa que non lle atopaba eu tampouco explicación, nin creo que ninguén naquele momento. Creo que todos lle atopamos explicación hoxe. Que era o tema de cando teñen que estar perfeccionados os méritos e cando hai que cumprir os requisitos. Se lembrades, dicía o borrador da convocatoria que os requisitos hai que cumprilos ata que remate o prazo de presentación, cando remate o prazo de presentación de solicitudes. En cambio, os méritos había que teros perfeccionados cando se publica a convocatoria no DOGA, que previsiblemente será o 17 ou 18 de outubro, vale? Entón explicou a Consellería a que se debe isto. E a explicación que deron... Sí, PPC4, agora mesmo. A explicación que deron foi que era debido ao problema para certificar as follas de servizo. É dicir, que non podes certificar con vistas ao futuro porque non sabes o que estás certificando vai ter lugar ou non. É dicir, non poden certificar con data de fin do prazo porque non saben se a persoa vai estar traballando ou non ao fin do prazo. Entón, digamos que é culpa da certificación das follas de servizos que non se poida poñer o típico de todas as oposicións de que os méritos hai que telos perfeccionados cando remata o prazo de solicitude, vale? Aquí vai ser en 15 días, como quen di, vale? En 15 días hai que ter os méritos para o concurso, vale? Pode volver a explicar os das 46 prazas do concurso de oposición? Sí, o ano, a ver, explícome un pouco mellor, creo, a ver, vou intentalo. É que son números, eu son de letras, xa sabedes. Pero o tema é que a Consellería ten que ter o 7% de prazas para a quenda de, vale? Pero é o 7% de prazas do total da oferta de emprego, é dicir, incluídas as prazas do concurso de méritos e as prazas do concurso de oposición. Entón, se a Consellería o 7% son sobre 90 e sacas agora 44 no concurso de méritos, quedanche 46 pro concurso de oposición do 23. Entón, no concurso de oposición do 23 vai haber sobre 45, 46 prazas da quenda de, vale? Agora mellor PPC4. E vaime cambiando ese nick, que un nick empece por PPC4. Bueno, se o pos xunto sona ben, PPC4. Vale, que máis cousas? Se lembrades tamén o outro día, falamos tamén aquí, cando analizamos o borrador da convocatoria, que aparecía que vos daban os que superedes o procedimento selectivo do concurso de méritos, damos un prazo de 2 días para participar no CXT. Eu xa vos dixera aquí que eu non entendía moi ben que sentido ten un prazo de 2 días se, segundo o borrador da convocatoria, tes pensado resolver o concurso xa a 31 de maio. Coño, só resolves antes de que sexa o prazo do CADP, porque non pode este persoal participar directamente no CADP sin estar sacándote un prazo de 2 días, que ten sentido, nas oposicións habituais ten sentido, porque os aprobados saen despois do prazo de participación no CADP. Entón aí ten sentido que haxa un prazo de 2 días, porque senón non poderían participar no CADP. Pero aquí, se o vas resolver antes do CADP, pa que vas facer? Entón, a Consellería dixo que iso que lle iban dar unha volta e eu entendín que o iban modificar. É dicir, o lóxico, que as persoas que aproben participarán no CADP de xuño como todo o mundo. Vale? Bueno, que aproben, que superen o procedimento selectivo, porque aquí non aprobas nada que non é exame, vale? Pero xa me entendedes. A terminoloxía hai que ter cuidado ás veces, pero... Vale, o prazo de 2 días xa falei. Vale. Unha
pequena esperanza, pero moi pequena, con respecto ao C1 de galego. Vale? Como ordenarán as persoas que se presenten ao concurso de méritos? Polo baremo. En distintas datas, é dicir, por País Vasco por un lado, Galicia por outro, etc. Carmen, non te entendo. Como ordenarán as persoas que se presenten ao concurso de méritos? Pois por... Hola, Mercedes. Pois por lo baremo. É que non sei a que te refires, Carmen. Non sei. Vale, o que dicía, pequena esperanza con respecto a puntuar o C1, pero moi pequena, moi pequena por non dicir casi ningunha, porque a Consellería dixo que o vía moi difícil, pero propúxoselles se ordenarán se sairán todos os concursos á vez. Non creo que saian todos os concursos á vez. Rectifico. A suposición da nosa consellería é que todos os concursos se resolvan máis ou menos aló polo 31 de maio, tal. Entón, vai haber un prazo para que a xente renuncie, por se sacou prazo en varias especialidades, tal. Con PTFP que pasará? Pois xo dixen ao principio, vai haber a convocatoria do concurso, pero cando se publique o Real Decreto de integración. Hasta que se publique non as van sacar, vale? Pregunta de novata, con poucos méritos vale a pena intentalo e presentarse? Ese tipo de cuestións vou deixar de contestalas, porque iso tedes que decidilo vos, vale? Eu vexo moi difícil sacar alguén novatos en experiencia praza no concurso de méritos, vexo casi imposible, pero eu que sei o que pode pasar, a que especialidade te presentas, é dicir, se houvese só unha especialidade, pero aí te presentas 1000, eu que sei. Hola, Javi Seijo, unha vez publicado o resultado tes un plazo para a toma de posesión, igual te interesa máis dunha... xa acabo de dicir, ides, poder renunciar. Así que... da media de expediente... A ver, do da media do expediente xa non falei nada porque xa estaba claro no borrador, é dicir, penso que ata 7,5 un punto e de 7,51 para arriba 1,5. Eu penso que aí tedes un pequeno lío porque eu analicei aquí un día o borrador do concurso único no que van todas as comunidades que non son Galicia, Euskadi e Cataluña, e aí sí que había 3 tramos, pero aquí non, vale? No borrador do Ministerio último, pero non é que sexa o borrador do Ministerio último, é o borrador das comunidades que van polo sistema este único, que van todas xuntas, que van xestionar en Madrid e tal. Entón aí nese borrador efectivamente aparecían 3 tramos. Pero aquí, como se saca antes de que se publique iso, pois os 2 tramos que veñen no Real Decreto 276. Non ten máis explicación isto, pois eu xa non iba a falar diso, xa falei outro día, entón xa está. Vale, o do C1, iso, que dixeron que o ian mirar no sentido de que eu que sei, imaginadevos que vos tedes o C1 de galego, pero tamén tedes o título do instituto que vos dan que equivale ao CELGA 4. Vale, pois se tedes as dúas cousas, foi o que se dixo na mesa, se alguén ten as dúas cousas, alguén se matou en sacar o C1 de galego, que non era fácil, ou non é fácil, por que non lle ides puntuar o C1 de galego? Entón dixeron que o ian mirar, pero ao mesmo tempo que dicían que o ian mirar, dicían que o vía moi difícil. Entón, eu coméntolo, pero non tería moitas esperanzas polo que vin ali e pola sensación que me deu, Que pasa co B2 de linguas estranxeiras da Escola de Idiomas e o C1 de galego? Do C1 de galego acabo de falar, Jorlina, e dos B2 vou falar agora. Os B2 pedímolos... Mira que dixen que non ia falar do que pediu un e outros na mesa, pero todos os sindicatos pediron, todos, que se baremara o B2, polo que vos explicaba outro día, que pon nivel avanzado, e avanzado antes do 2017 era o B2. Explicámoslo ali, entendíano perfectamente, pero seguridade xurídica, argumentaban o tema da seguridade xurídica, o que dá seguridade xurídica, cando a norma está saindo a día de hoxe, algo actual, hai que puntuar o actual, polo tanto, a seguridade xurídica é non puntuar os B2. Así que, a día de hoxe, penso que xa podemos cerrar o tema dos B2 se van puntuar ou non, porque non van puntuar. Vale? Sinto... a vos dará vos moita rabia, pero a mí máis rabia me dá tamén porque imagínome que isto para as escolas de idiomas
pois vai ser, vai supoñer, imagino, un antes e un despois que deixe de puntuar o B2 nas oposicións, porque isto entendo que non vai ser seguramente algo só para agora, non o sei, pero... Ola, Laura, ainda estou aquí falando. Laura é a miña compañeira que me levou xe Santiago á mesa, que chegamos ainda hai pouco, como que di, hai unha hora, verdad, Laura, que chegamos, unhas 10:30. Xa estou acabando, gracias a Dios, hoxe. Despois tamén se falou da proba previa de galego, que a vai haber sí ou sí. Outra vez o mesmo de sempre, a seguridade xurídica. O que dá a seguridade xurídica é que haxa proba de galego, ten que haber proba de galego. Non hai máis, vale? Bueno, grazas aos que estades pulsando aí a seguir. Xa sabedes, se queredes que vos notifique esta aplicación cando empezo un directo, tedes que registrarvos pulsando aí en seguir, vale? Algún lado por aquí abaixo ou por ali ou non sei onde aparece seguir, entón dase aí, poñedes o vosso correo en contrasinal e xa vos vai avisar Twitch cando ande por aquí. A única forma de conseguir os 5 puntos no último apartado é ter 2 opos aprobadas. Sí, porque da outra maneira, se tes 2 puntos máis unha só oposición, pois vas ter 4,5, así que sí, a única forma é aprobar 2 fases de oposición, vale? Tema cursos. O tema dos cursos queda como está. Por raro que nos parecera o outro día cando analizamos aquí o borrador do baremo, por raro que nos parecese, vai quedar así, vale? O tema dos cursos, é dicir, puntúan os cursos de máis de 10 créditos, imos dicir 100 horas, e máis de 3 créditos, imos dicir 30 horas. Non se suman as horas, que aínda onte me preguntou alguén, cantas horas teño que ter no concurso de Non, non tens que ter horas, tens que ter cursos de X horas, porque agora puntúan individualmente. Despois, xa o dixen outro día, puntúan só os cursos relacionados coa especialidade, pero hoxe abriron un pouco máis a man dicindo que van puntuar os temas sobre contidos transversais. Non me vou poñer aquí a falar do que son os contidos transversais, porque todos os que estades aquí algunha vez pasastes por algunha oposición seguramente, e sabedes de sobra o que son os contidos transversais, vale? Entón, tede en conta iso de que en teoría non, en realidade só puntúan os cursos relacionados coa especialidade a que te presentes, pero que se abre aí un pouco máis o dos temas transversais, que eu penso que o dixeron para abrir un pouco a man e considerarán transversal, pois supoño que casi todo. Así que... e despois só puntúa a formación recibida, vale? Non hai puntuación por formación impartida. E lembrade que se xuntades 2 cursos de entre 20 e 29 horas, se non me equivoco era así, entre 20 e 29 horas, se xuntades 2, danvos 0,2. Vale? 4 cursos de máis de 100 horas, xa tes os 2 puntos. Sí, porque cada un de máis de 10 créditos danche 0,5, pois 4 son de letras, pero son 2. Sí. Vale, nada, hoxe sinto moito, pero non vai haber sesión final de preguntas e respostas, así que vos agradezo se tedes preguntas ou houve algunha que non vos contestei. Agradezo vos que me deixades na canle de preguntas Pablo do Discord,